Sí. Hola. Hola. Boas tardes a todos. A verdad que dá gusto ver así o salón de actos antes de... Bueno, teño que dicir, pero como máis impresiona ver así o salón de actos cheo desta maneira, eso xa di moito. Pero bueno, eu presento-me, son Diego Carril, o xefe de estudios de aquí do Ferrando Blanco. Quero agradecer antes de nada, se me permitides, un agradecemento especial a Pardiñas por contar a súa casa, que é o Ferrando Blanco, en facer esta presentación. Vamos a agora facer un pouco unha introducción do que é o libro e todo isto, pero bueno, agradecerles, digo, insistir, tanto do equipo directivo como da comunidade educativa do Ferrando Blanco, de que se levara a cabo esta presentación de víspera de nada. Pardiñas, digo con confianza, que facer unha presentación na casa, pois xa sabe que che van a decir, as críticas van a ser boas e van a ser malas. Como dicía un veciño meu, que falen, deixa que falen de ti, ben ou mal, pero que falen. Iso quer decir que está facendo a cousa ben, e que vas polo bo camiño. Bueno, para seguir un poquinho antes de darlle a palabra a Pardiñas, vamos a facer sufrir. Vou ceder a palabra a Margarita, que, bueno, sempre que pode tamén nos acompaña nestes actos ao Ferrando Blanco, e tamén é parte desta nosa comunidade. Graciñas a todos, bueno, esperemos que vos guste o libro, a ver o que nos conta o autor. Moi boa tarde. Como alcaldesa de Cee, para mí unha honra profunda a invitación de Pardiñas para que o acompañe hoxe na presentación do seu libro. Non é claro que para mí é moi especial o Luís Fernando Blanco de Lema, porque marcou a miña vida, a miña niñez, a miña mocidade. Incluso pasei aquí nos jardins do Fernando Blanco. Toda a miña vida centrase no Instituto do Fernando Blanco, no museo, e para mí é unha honra facer por primeira vez unha presentación do libro e máis un profesor deste instituto, da casa, un compañeiro, incluso do meu pai. José Pardiñas Albite representa o compromiso, a constancia e a paixón por aprender, por ensinar e por vivir. Durante 38 anos, Pardiñas estivo ligado ao Luís Fernando Blanco de Cee, onde desenvolveu unha trayectoria exemplar como profesor da rama de automoción. Non foi só un docente, foi mestre, guía e referente para xeracións enteiras de profesionais que hoxe espallan o seu legado dentro e fora de Galicia. Ese legado acadou dimensión internacional coa súa obra Sistemas Auxiliares del Motor. Dende a súa primeira edición en 2007 e posteriormente actualizada en 2012-2018, ano no que fui presentada na sede da editorial Edites en Madrid, e 2023, converteuse nun manual de referencia imprescindible na formación profesional non só en España, senón tamén en numerosos países de Sudamérica. Un traballo riguroso, actualizado e profundamente didáctico que reflicte toda unha vida dedicada ao coñecemento e a excelencia. Pero se algo define a Pardiñas é que nunca deixou de avanzar. Nos últimos anos atopámoslo tamén outra das súas grandes paixóns, o deporte. No circuito, correndo pola Costa da Morte, completou as 10 probas en 5 edicións diferentes, 2018, 2019, 2023, 2024 e 2025. Un logro que fala de disciplina, constancia e superación persoal. E hai un dato que nos enche de orgullo, como vida. Foi o primeiro clasificado de Cee na súa categoría nos anos 2024 e 2025, neste mesmo circuito, ademais de acadar o terceiro posto na súa categoría. Do mesmo xeito, na carreira nocturna pedestre de Cee, foi cuarto clasificado na súa categoría e primeiro clasificado de Cee nos 2 últimos anos. Un exemplo vivo de que o espírito da superación non entende de idades. E hoxe Pardiñas abre unha nova etapa. Preséntanos a súa primeira obra narrativa, En Vésperas de Nada. Un título suxestivo, cargado de significado, que marca unha transición fascinante do mundo técnico ao universo emocional.
Se en sistemas auxiliares do motor nos explicaba como funcionan as máquinas, en Vésperas de nada mergúllanos no funcionamento máis completo de todos, o da alma humana. A novela construye unha historia intimista, reflexiva, onde o tempo, a memoria e as decisións vitais cobran protagonismo. Unha obra que nos introduce na vida de dous personaxes inesquecibles, Lito e Anselmo, dous homes unidos polo tempo, pola memoria e por todo aquilo que nunca se hizo. A través deles, Pardiñas construye un relato íntimo e fundamente humano, onde o lector transita entre o pasado e o presente, entre as decisións tomadas e as oportunidades perdidas. A historia desenvolvese nunha pequena aldea de Galicia que está a perder poboación e actividade a través de diferentes escenas da vida cotiá. O libro amosa como o paso do tempo e o abandono afectan as persoas e o lugar. Os personaxes principais son Lito, un home traballador, reflexivo, con esperanza, Anselmo, unha persoa apática, conformista e sen motivación. A través destas dúas personaxes opostos, a novela amosa dúas formas de enfrontarse á vida, unha activa e chea de sentido e outra pasiva e galega, como a vida mesma. En Vésperas de nada é unha novela sobre os silencios, sobre os momentos que preceden aos grandes cambios, sobre esa sensación de estar a piques de algo, aínda que non saibamos exactamente de que. E permítame compartir un pequeno fragmento. Hai momentos nos que a vida non fai ruído, non avisa, simplemente queda en suspenso, como se o mundo enteiro estivese agardando algo que nunca chega. E aí, nese silencio, onde un se atopa consigo mesmo ou se perde para sempre. Nesta obra, Pardiñas demóstranos que a vida sempre ofrece novos camiños, que despois de ensinar, de correr, de formar, tamén hai espacio para emocionar, para contar, para deixar pegada de outro xeito. Hoxe celebramos non só un libro, senón toda unha vida de esforzo, coherencia e compromiso. Gracias, Pardiñas, por ensinar, por inspirar e por seguir emocionando. E sen máis, paso a palabra. E agora nos chegamos con este currículum a unha clase, contamos que existe un veciño así no noso pueblo, e dimos a alumnos, botan a mão a cabeza, digo, como vamos a chegar a eso, profe? Pero bueno, un traballo de persistente, sí que sei. Bueno, toca un pouco falar a min da trayectoria de Pardiñas, de presentalos a un pouco como compañeiro. A verdade é que disfrutei os últimos anos con el, fui un amigo, bueno, considerámonos vos compañeros e vos amigos, verdad, Pardiñas? Vivimos varias aventuras, moitas aventuras por aquí, pero se me pedides que define a Pardiñas, é difícil, porque é un home moi traballador que non se ve ese traballo. Eu diría, o definiría como un director de orquesta, que ti escoita a música, pero fai falta alguén que ese engranaje, como lle chamamos nós, no noso sector, verdad, Pardiñas? Que ese engranaje teña lubricación, engrane ben, e que todos os mecanismos funcionen. Pois ese é Pardiñas, é como definiría eu. A súa trayectoria aquí no Fernando Blanco, xa digo, foi como un director de orquesta. Funcionaba todo á perfección, pero non aparecía. Sempre era a cara que estaba por atrás. Nunca era a cara visible. A relación, nunha das cousas nas que destacou aquí no centro, foi a relación coas empresas. Moitos empresarios que estades aquí, podedes confirmar de primeira man, xa só con asistir aquí, ou estades confirmando, que fixo unha labor exemplar e enlazou o que é o centro educativo ca formación ou empresa. Hoxe en día, eso xa é impensable que un FP non este relacionado coa empresa. Pero cando empezou Pardiñas, porque permíteme dicirlo, Pardiñas, pero vamos aquí no ano, bueno, levo aquí do ano 86, xa eu estuve de alumno e collido de profesor, de concelleiro. Pero nese momento, en la clase, non era tan, a verdade, non facía falta tanta mano de obra como é agora. Entonces, ese enlace, esa persona que estaba de cara a empresa é moi importante, foi moi importante.
e marcounos os pasos que temos a seguir, que son moi fundamentales con a relación con as empresas. Tamén vou a contar unha anécdota, se me permite, Pardiña, non sei se te acorda. Bueno, unha anécdota simpática, dando un curso para introducir a xente desempregada, que moitos deles estamos aquí. Pois díxome, mira, Diego, se for un favor, tu mira o médico, quédame aquí. Sí, sin problema. Digo, as horas, xéntome no pupitre. E había unha carpeta. Curioso de min, claro, abro a carpeta, empeza a ler, e digo, pero isto que é? Dixe, o que lle dá este hombre aos alumnos? Eu penso que nese momento era un fragmento. Ora, cando li o libro, deime cuenta, dixe, anda, non lle dixen nada que era ese fragmento, pero ora ler o libro, deime cuenta que era parte dese fragmento. Equivoco como non. Bueno, e sin máis, vamos a ceder a palabra ao verdadeiro protagonista deste acto. É un orgullo para o centro ter un compañeiro que saque, que pase, que poda sacar dúas versións totalmente diferentes, como pode ser algo relacionado con Xeo Granada, é un libro de literatura, non? Pero bueno, di moito del, eu penso que estamos todos deseando escoitalo, que dá a palabra, que nos conte. Beso emocionado, verdad, si ou non, perdón? A súa maneira, pero sí. Pois tenemos a palabra a él, moitas gracias de novo, perdón. Impón un pouco, pero xa non se trata de falar ben, pelo menos trata de falar. Despois destas palabras de Diego, de Margot, pois, bueno, quedou así un pouco tocado. Pero, moitas gracias. Primeiro, pois, agradecer a dirección deste instituto, en especial a Diego e a Ana, a Diego por estar aquí en primeira línea, e a Ana, que fez todo o posible para que isto estuvera como está, xa o vedes. E gracias a eles, pois, por estar neste lugar tan emblemático e tan significativo para mí. Aquí estou 28 anos, gracias tamén, pois, a Margot, a máxima autoridade municipal, por acompañarme, e agora despois de escuitala, pois, parece que é unhas grazas reforzadas. Gracias tamén a María, a Librería Lectura, que está aí con vísperas de nada para que, se alguén o considera oportuno, pois, que colle o libro. Gracias tamén, pois, a editorial Eco, Belcante, que tuvo, non sei como dicirlo, a osadía ou a valentía de publicar este libro, pois son unha persona que en principio non é nadie, non é de literatura. Pois gracias a eles tamén. Pero bueno, tamén agradecer, pois, a miña muller, Maribí, por soportar as miñas ausencias, non físicas, pero mentales en un momento que pasou. Por último, pois, gracias ao meu fillo Pablo e a miña nora Andrea, que gracias a eles, pois, este libro saliu a luz, porque en principio non tiña pensado publicar. Eles foron os que me animaron, e ao final, pois, xa aparecido o que estamos dentro. Primeiro, disculpade, antes de nada, eu non son moi bo falando en público, reconozco. Vos son unha persona profundamente gris. De palear todo o día se fai falta, pero falar en público non é bo forte. Non é bo forte porque creo que non o fago ben. Pero bueno, escocoume e non queda mal ben. Empezamos xa un pouco o tema así, pois eu estuve aquí 38 anos falando de automoción, o que pude,
cheguei a escribir algúns libros de texto de entonación, como dixeron, uns en solitario primeiro, outros en compañía de Ramón Feijó, que se encontra aquí hoxe, do cal teño que decir que me fixo sufrir moito, no bo sentido da palabra. Agora, claro, fixo sufrir moito porque normalmente o que sabe menos sufre máis. Ramón sabe moito, moitísimo, moitísimo, un auténtico fenómeno. Estar por aquí, que para mí é un honor que estive aquí. Despois, tamén fixe algún libro de prevención de riscos laborais, en compañía de Julio Louro, profesor na Escuela de Náutica na Coruña, non sei se se encontra por aquí. Despois quero dicir que, a continuación, quero dicir que este é o hábito, digamos, do meu deber, a miña obligación. Despois, a miña gran pasión foi a literatura. Agora podo dicirlo abertamente, estou fora do mundo da automoción, digamos, do mundo do deber. A miña pasión foi a literatura sempre, entón podo dicir que tuve dúas vidas, ou bueno, unha vida paralela, por un lado o meu deber, a miña aplicación da automoción, creo que nunca me notaron os alumnos, creo que non, solamente que falaba de automoción, pero a miña vida estaba centrada fora de aquí, no mundo de literatura. A mí gustoume sempre moito a literatura. É verdade que li moita literatura. Seguramente que moito menos que moitos dos que estades aquí, pero li moita literatura porque me gustaba, sigo me gustando. Desde García Márquez, Saramago, Alejo Carpentier, Augusto Roa Bastos, os alemás, que me gustan moito os alemás, tanto como Günter Grass, Thomas Mann, non sei, Hermann Hesse, Ernesto Sábato, non é alemán, cuidado con Ernesto Sábato, moi profundo, tamén me impresionou muitísimo. Entón, fijaos que un profesor de automoción onde estaba a súa telecina de veces. Realmente estes escritores marcaron moito, pero, sobre todo, afrontando os últimos anos neso, pois, realmente impresionarme dous autores. Un deles está vivo, que é Julio Llamazares, e outro é Miguel Delibes. Miguel Delibes, muita xente sabe, o cantante, tuve o honor, o gusto de conocelo personalmente. Marcoume moitísimo. Eu estaba na Mili, en Astorga, en León, como é a vida moitas veces. Eu estaba do conductor de Brigada Silva, lá polo ano 84. O Brigada Silva era meu amigo dunha familia de escritores da Astorga, máis ben poetas, completamente poetas, de paneros, un deles ten unha calle na Astorga. Entón, resulta que un día viaxamos, viaxamos a Capitanía, a Valladolid, muchísimas veces, e un día viaxou un dos paneros, que era meu amigo de Brigada Silva, un tal, que era Leopoldo María, María Leopoldo, non sei, pero era un dos paneros, que creo que un dos que murió ahora recentemente hai pouco tempo, e non tiña carné que sobre nós no Land militar, no auténtico barbaridade, ilegalidade total, agora fomos, e afortunadamente porque ele era amigo de Delibes, e nós fomos na casa de Delibes, un piso de Valladolid. Delibes normalmente escribía nun pueblo de Burgos, Sedán, pasaba grandes etapas da súa vida en Sedán escribindo, pero bueno, tiña un piso en Valladolid. Ese día estivemos en Valladolid a comernos con Delibes. Era achegado, estaba ali. E ali estivemos. Recordo, como se fora hoxe, que Delibes estaba moi afectado pola morte da súa muller, de Ángel. Recordo como se fora hoxe. Porque estaba nunha bata, fumaba como un carreteiro, e con unhas pantufas furadas. Recordo como se fora. Pero era Miguel Delibes, candidato a Premio Nobel, candidato forte por aquela. Tivemos o honor, nós, Silvia e eu, de ver
escutar, mellor, pero escutar, sobre todo escutar aqueles dous monstros da literatura, porque eran auténticos, sempre dixen esta palabra, monstros, que eran auténticos monstros da literatura. Porque non é igual dicirlo que escutar, non é igual. Panera era máis ben poeta, Delibes era novelista. Cuidado, que estaba falando, vou para repetir, un candidato forte para aqueles anos, cando estaba en plenitud, e a 60 anos, o Museo de Banguín tiña 60 anos. Estaba en plenitud. Entón, ver escritar aqueles homens a mí marcou muitísimo. Eu xa tiña sensibilidade polo mundo da literatura, e aquilo marcou. Entón, despois, a partir de aí, eu, claro, tirei do filo porque me interesaba, levar ben cobrigada, tirei do filo do panel e tal, porque me interesaba. Increíble, pero interesaba, un chaval de 21 anos, pero interesaba moito en ese mundo. Entón, tuve un honor, que creo que nunca comentei, porque tengo unha relación bastante cercana co fillo de Delibes, con Miguel Delibes de Castro, que foi director de muitos anos da Estación Biológica de Doñana. Agora non teño relación con ele, ele era bastante maior que a min, era sobre 80 que eu fui andar. E bueno, eu xa digo, entre comillas, aproveitei un pouco daquela situación porque a mí gustaba no mundo da naturaleza, eu gustaba no mundo da literatura. Entón, bueno, nutrimo un pouco a miña como nivel, claro, pero escuitei moito. O sea que Delibes marcou moito. Despois de Julio Llamazares, impresionoume moitísimo, e a perdonado que estive falando de literatura, claro, porque é un día de falar disto. De Julio Llamazares impresionoume moito que vive en León, en Madrid, impresionoume moito o libro La lluvia amarilla, que me inspirou moitísimo no meu libro. La lluvia amarilla conta Llamazares a través do último habitante de unha aldea de Illescas, da provincia de Huesca, de Aniello, que recordar o personaje que recordar que era un pastor chamado Andrés, a conta dunha maneira pois brutal, colosal, non sei como dicir, pero unha prosa poética fora do normal para mí, fora do normal, porque claro, é pura Llamazares. Entón, a mí impresionou moito ese libro. Outros libros que me impresionaron de verdade de Llamazares pois foi A lentitud de los bueyes e outro, O sentido del olvido, que van máis ou menos polo mismo corte. E despois hai un libro que digo porque isto todo digamos que é inspirado nese mundillo. Despois hai un libro La hoja roja de Delibes, que tamén é do mismo corte, que tamén me impresionou muitísimo. E depois hai outro, máis desconhecido, un escritor conhecido en español e tal, pero bueno, Pedro Parra, de Juan Rus, mexicano. E tamén do mismo corte, tamén, impresionante ese libro, porque realmente a miña temática é o que me gusta. E saben a diferencia, claro, que son aprendidas. Pero bueno, sí que me gusta ese estilo de literatura. Bueno, hasta ahora, digamos que vim falando do que non é o libro en sí. Pero bueno, agora, como dicía Paco, claro, que eu vinha falar do seu libro. Vinha falar do meu libro Lopioso. Comentei todo isto porque facer un libro, que a xente fai libros, varios, facer un libro como é conto nun filho, é algo personal, moi personal. Quizás das cousas máis personales que existen. Podo dicir que agora teño experiencia disso, bonita, pero bueno, unha teño tamén, é algo diferente. Pero ainda así, sendo personal, contei todas estas historias, porque un nunca deixa de ser, un que é un mismo, nunca é un mismo, aunque queira ser, penso que nunca é o mesmo. Por qué? Porque un é realmente pois, o que lee, o que escuita, o que ve, o que vive, o que non vive. Quere ou non quere ser, está influenciado por esas cousas. Quere ser un, pero un nunca é un. Penso eu, é a miña forma de pensar. Entón, realmente, eu quero, ou pretendín,
como o libro, pois, que generara a parte de entretenimiento, por supuesto, pero pretendí parecer, entre comillas, sempre, a Julia Mazares, porque o comparo, as comparacións son odiosas, obviamente, pero o comparo con o Cruz Amarillo, e alguén diso, salvando a diferencia, por supuesto, sempre sei canción, sei que é a Julia Mazares, pero intento parecer, entre comillas, parecer a Julia Mazares, tratando de que, aparte de entretener o libro, pois que genera emocións, é que faga pensar a xente. Que digo sempre, un libro sencillo, pero depois ao mesmo tempo digo eu, cuidado co libro, porque sencillo sí, pero se o lees entre líneas, pois o mellor non é tan sencillo, porque sempre veixo aí, procuro que haxa un pensamento paralelo á parte do que poño. Pensado que agora estou falando do libro e non vedes en ningún momento falar de ovelhas, das vacas, da matanza do porco, esa historia, porque, claro, isto xa queda aí plasmado, xa se ve, xa se lê. Non hai falta de explicarlo máis, todo o mundo entende. E o resto tamén, claro que todo o mundo entende, pero pretendo que sea un poquinho máis, que se lea entre líneas, que se vexa un poquinho máis. Entón, realmente, que pretendo co libro? Pois, eu este libro tiño na cabeza há muitísimos anos, redateiro, de maneira, obviamente, aproximadamente 3 meses, porque eu tiña feito, o libro tiño feito na cabeza, solamente radioforme e print. Podo dicir, isto é verdade, digo sin ánimo de jactarme para nada, que a editorial non me cambiou tácticamente, bueno, párrafo ningún, redacción ninguna, solamente algunhas acentuacións, unhas faltas de ortografía, pero nin unha coma, nin unha volta ao párrafo, nin nada, porque realmente eu quixo conservarlo así. Sí, claro, pero quixo non é así. Solamente me dixeron que numerar os capítulos, dixen que non, e numerar os números romanos, dixen que non, que deixar así. Eu pude ordenar un pouquinho máis o libro, non quixo ordenarlo, quixo non ter así, desta maneira, desordenado, quixo non así, eu apunto. Que pretendo co libro realmente? Xa profundizar un pouquinho máis no libro, que pretendo? Pois pretendo, pois, é unha homenaxe, digamos, pois, ao mundo rural, antigo, é unha homenaxe á humildade, a pura naturaleza, non sei, a soledade. Eu falo, perdonada, só utilizar o vocabulario que utilizo na calle, o meu vocabulario. Xa sei que é soledade, dice soledade, bueno, dice pouco, bueno, sí, pero eu falo de todo. Tenho menos posibilidades de meter a parte. Se falo como falei, eu non falar. Entón, quero dicir que é unha homenaxe pois, a iso que acabo de dicir, a humildade, a honradez, ao silencio, a todo iso, é a morte, é o traballo. O traballo chamo no libro bon traballo, trato ben o traballo, trato con don, cuidado. E a morte, pois, trato de señora, cuidado, tamén non está maltratada, tamén. A morte, pero trato de señora. Que quero dicir iso? Quero dicir iso que se, a través de varios párrafos do libro, desordenados, porque quixen así, pois transmito que o trato de dicir que se unha persona anda pola vida dunha maneira limpia, honrada, natural, pois que non ten por que ten que medar, pode afrontala con valentía, sin medo, independentemente que no outro lado, pois que haxa algo que non pasa nada, que haxa unha cousa, que haxa outra, pois un pode marchar saneado neste mundo tranquilo, e dixo, bueno, pois eu cumprín, eu ando como individuo pola vida, e bueno, a morte xa sabemos como vez que nacemos que a temos aí. Entón, tranquilidade, total. Tratei de reflexar tamén varios mensaxes, pero digo na calle mensaxes, claro, digo mensaxes, entón, varios mensaxes ou varias ordes dos nosos antepasados que bueno, que moitas desas órdenes e moitas deses mandatos, pois que deberían ser un espello onde nós mirarnos moitas veces. E non ten por que ser a base de eses mensajes ou eses mandatos que eu si recollín no libro, nos palabras do libro, non ten por que ser a base de
de palabras, pois poden ser a base de silencios, a base de miradas, e a base, sobre todo, de obras, de feitos reales, de que se vexen cousas. Entón, que é o mellor que hai, ver realidades, porque ler hai moitas, pero realidades moitas veces non se dan. Entón, como digo, tratei de eses mensajes, tratar de reflexarlos para onde nos en cambio debemos. Depois o que os todos sabedes que creei dos personaxes, como dixo Margot, totalmente antagonistas, Lito, unha persona traballadora, honrada, e Anselmo, todo ao contrario, unha persona vaga, corrupta, deleznable, se queres. Eles transitan pola vida, pois, coa súa actitud, non facendo a súa vida, pois, acorde a súa actitud. Pero claro, a señora chamos cando chega a hora, claro. Morren maiores, un queda maior, claro, morren maiores, fajo que morren maiores, claro. A ficción pois, ten a capacidade de rescatarlos ou rescateiros, uns antes e outros despois, un antes e outro despois. Rescateiros, entón, do outro lado, claro, do mundo. Tratei de volverme con outras cousas, con outras cualidades. Viñeron, non sei se reformados ou sin reformar, pero viñeron de outra maneira, unha vez que estou son do outro mundo. Entón, a partir de agora, penso que non devo decir moito máis, porque senón saliu casi todo. O cerre dese que acabo de decir ahora, o rescate, todo eso, pois, gustaría para que non tenga curiosidade ou que apetece comprar o libro, lerlo, e sacar as súas conclusións. Para rematar, pois, dúas cousillas. Primeiro, unha risa personal, pois, mencionar a unha persona que nos está aquí hoxe, que aprecio muitísimo, se chama Manuel Jesús. Non está aquí porque debido a un problema de saúde. Deseo unha boa recuperación, creo que vai por bo camiño, afortunadamente. Con ele compartí moitos momentos neste instituto, moitos momentos, uns duros, outros menos duros, pero moitos momentos. Aprendi moito dele, un fenómeno. E por outro lado, pois, penso que tamén, desde o meu punto de vista, pois que vou ler un párrafo do libro, os que leite xa vos consellos, un párrafo un pouco largo, unha página aproximadamente, donde Lito, ese home cabal, pois dá unha especie de unha lección hacia a xente pois que non ten moitos recursos, pero, sin embargo, pois ten unhas ansias locas de traballar e unhas ansias locas de sacrificarse. Entón, con sacrificio, que facilito, claro, que con sacrificio, do traballo, que digo eu, pois que se poden conseguir cousas, e non cousas menores, moitas veces. Aunque os recursos non sean tan voluminosos ou tan grandes, dixemos. Entón, se vou ler un párrafo con vocabulario sencillo, como de ser de outra maneira, porque eu non son llamazares ni son delirios. Son padrinos. É un vocabulario pequeno. Entón, se vou ler un párrafo, pero ben, con mensaxe en sí, que creo que a mensaxe que é, non? Encerra iso, que con sacrificio traballo, porque se poden conseguir cousas aunque moitas veces falten recursos. Porque hoxe moitas veces sempre estamos cos recursos, non hai recursos, non hai recursos non había cando
Xa non digo eu, pero cando os meus avós que non había recursos. Agora sobran recursos. Agora que me falta é un traballo. Bueno, vou contar. Falta de recursos, se preguntaba. Bueno, si é que se preguntaba, pero se preguntaba aí porque ven de aquí, non? Falta de recursos, se preguntaba. ¿Y qué recursos tuvo el médico Pancho, hijo de Jeremías y de Lola, que vive en la aldea de abajo, que estudiaba con velas, ya que la mayoría del tiempo, sobre todo en invierno severo, no había luz eléctrica, calzaba zocos y ayudaba a sus padres en sus tareas ganaderas y labriegas? Y hablando de estas ayudas, continúa el libro, recuerdo que era un artista manejando el candil a la hora de ordeñar las vacas. Su sala de estudio era una simple mesa de madera con una silla acorde al nivel de la mesa, ya que la ergonomía aún no había visitado a la aldea, pasara de largo. Y aún así es médico, y según dicen, es un buen médico, muy atento, muy educado y, en fin, un gran profesional. Se ausenta algunas veces de su consulta porque da conferencias en universidades prestigiosas de diversos países. Asimismo, imparte clases de una asignatura que no sé cuál universidad unas horas semanales. O sea, que luego me parece bo, añadía Lito, y mira, ya en tono irónico, que tuvo recursos. Pero claro, continúa Lito, Pancho estudiaba, no andaba con tonterías, sabía lo que quería y pensaba que sin trabajo no había nada. Además, sus padres iban en la misma línea, no perdían el tiempo con simplezas y estupideces. Tenían que trabajar y mucho. Cada año cumplían con su deber de abonar la cuantía correspondiente al propietario por el uso de sus tierras, sacar adelante a otros 5 hijos y cuidar a la madre de Lola, encamada hace muchos años por una enfermedad severa, entre otras muchas dificultades. Bastante tenían los pobres como para preocuparse de si el hijo estudiaba o no estudiaba. Sabían de sobra que los principios estaban edificados y que Pancho no iba a fallar. Y claro que no falló, proseguía Lito, porque Pancho puso el recurso más importante que hay en la vida: trabajo y más trabajo. Los padres le enseñaron poco o mucho, depende de cómo se mire, porque hicieron todo lo posible para que emanara en Pancho una ambición loca por aprender, y afortunadamente así fue. Los padres de Pancho eran gente muy humilde y respetuosa. Antes de soltar una simpleza por su boca, contaban hasta donde hiciera falta. Cultivaban con maestría e hilvanaban minuciosamente en su interior a la palabra, pero cuando ésta salía, viajaba limpia. No les gustaba remendar sus comentarios, eran profundamente prudentes. Lito, buen amigo de ellos, los definía con una frase erudita: no se reciba la fuerza por la boca, no son anselmos de la vida, siempre fueron gente de bien, pregonaba Lito. Este libro voy a dedicarlo al Instituto Fernando Blanco. Puse una dedicación en castellano, porque no está en castellano, puse al Instituto Fernando Blanco con infinito respeto, donde yo fui un alumno durante 38 años. Abril 2026. Bueno, pois agora para rematar este evento, pois vai estar con nós Fernando, o meu amigo Fernando, director da Escola de Música de C, que nos vai a deleitar con as pezas do seu acordeón querido. Aquí horas é cousa de verdade. Moita gracias. Antes de rematar, quisiera facerlle un regalo a Pardiñas. De verdade, Pardiñas non se
escolli esta primeira presentación dun libro, porque a verdade é para sentirse realmente orgulloso e moi querido. A palabra orgullo non gusta moito pronunciar, porque parece complicado, pero sí, síntome, non sei como decirlo, síntome ben interiormente. Fernando Pardiñas, pois, o Colexio Fernando Blanco de Lemos. Bueno, antes de nada quería daros parabéns a José por la publicación deste libro, o amigo e veciño que nos atopamos con frecuencia na Fonte Ferrol. Bueno, outro día, cando me parou pola rúa un amigo do mercado para pedirme a ver si podía tocar algo, a verdade que eu non sabía moi ben para qué, pero si a ti che fai ilusión, aquí estamos. Bueno, Pardiñas demostra que nesta etapa de xubilación, pois además de visitar obras, que creo que non practica, practicar deporte, que si o fai además de maneira intensa, tamén se pode desarrollar o intelecto e non lleno la boa por eso, e además espero seguir o seu exemplo cando me toque. A verdade é que Pardiñas sempre me pareció unha persona sinxela, pero con moita profundidade, e hoxe, de todo o que leva dito, a verdade é que pois verifico eso, non? Comprobo que aparentemente é sinxelo, pero con moita insundia de baixo, non? E nada, cando me pediu tocar algo, estive pensando que facer, e o libro pois está ligado á terra, está ligado ás raíces galegas, e pensei en uns temas pois galegos. Vou a tocar a Muñeira de Xinzo, o Maneo de Malpica e a Bruxa. Estas dúas primeiras son música tradicional e a Bruxa é unha obra de Antón Seoane, que foi membro fundador de Milladoiro e compuso esta melodía, que para mí é unha melodía tradicional porque é moi conhecida, e que foi grabada a Galicia de Maeló nos primeiros discos de Villares.
Bueno, moitísimas gracias. Nada, ahora para concluílo, para pechar o acto, pois partilles a todos os que irades, pois vai estar aquí sentado para a firma de libros, e dedicatorias, e que traballe algo. Nada, moitísimas gracias por asistir a este acto tan fermoso. Volver a repetir, insisto, que sentimos moi orgulloso de que este acto pudera levar para este programa. Moitísimas gracias a todos. Nada, despejaremos aquí un pouco a mesa para que podan pardiñas o que queiran pasar para ter unha dedicatoria. Moitísimas gracias.